Por caso, queremos agradecer a vosa presenza hoxe aquí. Alexandre Nisua, membro da Xunta Directiva da Asociación. A nosa intención é facer un acto sobre o Espereiro e agardamos que non sexa o último e alongar o Día das Letras Galegas máis alá dun día. Pensamos que as nosas letras non son cuestión nun día o ano, sino de todo o ano. E como sorpresa neste acto que non tiñamos previsto, contamos coa presenza de Alex Cancelo, que é co-director e guionista do documental Contra a Morte, unha aproximación á vida e obra de Lois Pereiro, que nos vai a facer unha serie de comentarios respecto ao documental. Tamén hai que dicir que este non é o documental emitido pola TVG, senón algo así como unha versión extendida. Entón, sen máis, e como ten unha duración un pouco longa e imos un pouco mal de tempo, pois agora vos deixo con él. E sen máis, Alex Cancelo. Dicir simplemente un par de cousas. Esta versión é a versión longa, é a versión que nós, que Iago Martínez eu queríamos, non? Pero que por motivos, digamos, televisivos, non? As televisións teñen estes problemas. Quería unha versión de 55 minutos, eso que tivemos que facer, non? Para o cual, digamos, temos que renunciar basicamente ao que viña sendo o corazón da nosa ollada sobre Lois Pereiro, non? Por que? Porque digamos que quedou o esqueleto dese documental, que é un material co que estamos moi unidos, por suposto, e que, digamos, non temos capacidade crítica xa sobre él, porque hai 2 anos que rodamos, foi un mes de rodaxe, 150 horas de material bruto, 2 anos de montaxe, 4 ou 5 anos de entre, digamos, de investigación e demais, de falar con moitísima xente. Entón, digamos que estamos tan en riba dese material que quedamos sen a máis mínima capacidade de poder, digamos, criticarlo. Esta versión é a versión longa que queríamos que se estrease antes que nada. Está case rematada, digo case porque de principio até o final está completa, pero falta por retocar, digamos, un pouco o son e desnotar que o son non está, enténdese perfectamente, pero non está perfecto. E tamén a imaxe está por retocar a cor, non? E a cor e demais. Simplemente iso, o demais está completa. O único que sí, que é a primeira vez que se pon diante de público, non? En ese sentido, para nós, para min, que estou aquí, digamos, é moi importante porque, claro, non temos distancia sobre o material, entón necesitamos tamén probalo con xente, non? Nese sentido, sodes as nosas coballas. Espero poder intercambiar algunhas ideas con vos, así que acabemos, porque hai certas cousas que me gustaría saber se entenden ben, se non se entenden, bueno, cal é a vosa reacción, non? Porque, bueno, é moi importante. Bueno, basicamente, iso, podería estar falando horas deste tema, pero casi imos deixalo e falar despois, porque, bueno, mellor que fale a película por si mesma, non? Xa que estamos. Moitas gracias. Sobre todo polos institutos. A mí me encantou a relación do tren coa vida deles. De feito, xa debería ter circulado este ano, Pero por que? Non creo que sexa para institutos. Pois eu creo que sí, que pode ser un gancho e ademais é un testimonio de unha época que queredes difundir a poesía de Lois Pereiro. Non, pero quero dicir, non se trata un pouco de usar o Lois Pereiro de alarma do que se ten que facer ou non, porque eso non é así, cada un que... No, pero eu tampouco, pero que, sin embargo, este ano as letras galegas é un gancho para a xente nova precisamente polo personaxe. Ti vas a tomar un café con leite. Nosotros para mí, sí. Xa se levou. Esta película hai que reconocer que é un coñazo para un rapaz de 15 anos. Tengo hora media sentado vendo isto, mátalo, A ver, eu digo primeiro, mellor a versión de 35 minutos é aburrida para eles. Para empezar, eu digo que hai que darlle os retoques, non se pode leer, incluso houve xente que se marchou daqui. A mí non lle daría retoques, a mí gustoume tal cual, O que pasa é que eso, eu creo que sí. Aos máis novos non aguantarían tanto tempo, posiblemente. A mí parece que se Pero, non creo que poden
estar sentado en un par de 15 anos, toda a hora e media aí vendo isto, non? A versión curta pode que sí, pero bueno, xa pasou. Xa non puido ser este ano por ciertos motivos. Aí como tú se eche de Sosa. Como tú se eche de Sosa. Oxe, realmente, creo que foi estrea mundial desta versión. Estrea mundial desta versión. Quizás. Yo tamén creo que a estrela mundial desta versión. Que sí. Despois, aparte dos libros, que estudian os rapaces de 15 anos. Home, realmente foi... De todos modos, a mí, outro día tamén inaugurou Menchu Lamas aí a exposición e despois falando así con un amigo, no momento me gustou porque, bueno, falaba un pouco de que era unha exposición dos anos 80 e isto tamén un pouco me recorda un pouco, non todo, pero sí a ese momento porque además e bueno, no Marco sitios así máis vanguardistas. Parte do problema que tivemos un problema non con esta versión, parte do problema é que non é unha película, digamos, sobre Lois Pereiro realmente, non? Quero dicir que houve xente que se sentiu de feita de un xeito estafada directamente, non? Porque quería unha película onde houvese fotos, onde houvese vídeo, onde se dixese naceu aquí, viviu aquí, foi ali, no colexo tal, non? E a película non é así, non? Non, bueno, pero resultou... Tamén se pode facer outras diferentes, non? Sí, claro, pero bueno, houve xente que non o veo así. Bueno, pero... O sea, pero eso La película está rematada en outubro ou Discrepo setembro. contigo porque eu creo que o protagonista principal é Lois. Claro, que protagonista. Claro, porque ademais é o seu entorno próximo. Pero non sabes en que ano naceu. Acabas de ver a película, non o sabes. Vale, pero viviu nos 80 e queda claro. Pero que nos pedíamos iso, xa non nos a pedir iso. Pero, Saben que ano naceu, en que ano... Pero ti notabas que sí, que o centro era Lois, realmente, o sea, que a película sí era Lois. O que pasa que era Lois dende o punto de vista da xente que estivo alrededor del, dos amigos, da súa parella, etc. É un mundo próximo, Claro. porque incluso debe de falar un familiar cando fala da... A nai, incluso a nai, que vive, sí. que non enfoca, pues seguramente ela non quiso salir no documental. Sí que sabe, Sí que sabe. Pero só ao principio, porque, claro, que eu cheguei ás 8:30, porque na... E se queres ser feliz toda a vida, faite xardineiro. E entón, como eu teño un xardín ali no Incio, na casa dos meus alternos, e unha casa que está deshabitada, e unhas terras, e un bon lugar con a boa vista no cemiterio, penso que quizás sería o xeito de ser máis feliz aínda do que son agora, porque xa decía unha vez de calquera xeito, calquera que segue vivo é que é feliz, se non podía lle remedio.